Esta é a segunda edición del Festival O Carballiño Soa. É un festival que organizamos dende o Conservatorio de Música daqui da vila. Nesta segunda edición, bueno, fixemos unha serie de actividades. Onte tivemos un concerto compartido de percusión onde participaron conservatorios de diferentes cidades, por exemplo, do Rosal, de Ribadavia, tamén participou a Escola de Música de Moraña, a Escola de Música Conservatorio de Valladares. Fixemos un concerto de percusión máis académica. Hoxe pola mañá fixemos unha actividade de percusión reciclada con Fran Marco, un percusionista vigués pero afincado en Madrid. E hoxe, agora mesmo, estamos coas actividades da batucada. A xente diferente, que aporte cousas diferentes, que lle dé, bueno, un ambiente festivo á vila, sobre todo en canto a percusión, que o que facemos, e, bueno, que tamén que anime os rapaces a estudiar música, que ao final é do que se trata, que vexan que é moi divertido e que se aprende moito. Bueno, pois nós o que buscamos coa celebración deste festival, que xa é o segundo ano, pois é un pouco coa tarde de onte do venres na que fixemos o concerto no Auditorio Manuel María, aquí no Carballiño, é un pouco que os nosos alumnos de percusión e os da contorna, como dixo o meu compañeiro Pablo, de Rosal, de Ribadavia e de moitos outros sitios, pois que vexan un pouco non só que hai aquí no Carballiño, sino no resto de escolas que hai cerca. E despois, con estas actividades que temos no día de hoxe, no sábado, pois é un pouco achegar o mundo da percusión ás rúas de Carballiño e que a xente vexa o que facemos no conservatorio tamén.